un rostro, un animal. Unha bacaloura. Os mestres canteiros cicelan na pedra os froitos da súa inspiración. A pedra estoulle dando forma de oso, do esqueleto. A feira da cantería de Parga chegáronse este ano 21 mestres e artistas. Eu é o terceiro ano que veño, porque gústame bastante picar a pedra, e paso e ben, e pasamos un bo día aquí, cos máis compañeiros. A mí sempre me gustou traballar a pedra, entonces, poquinho a pouco, a escultura e así, é nada. Paisón. A mesma paixón coa que Bran observa o seu pai. Del aprendeu a usar o cicel. Eu fixe un entrelazado que me enseñou o meu pai. Gustaríame dedicarme á canteiría, pero de afición solo. Parga ten tradición canteira. De mantela viva, ocúpase a comunidade de Monte Santo Estevo coa chega do concello. A pedra é un motor económico nesta vila que fixo que Parga vivira momentos de esplendor e un pouco revivilos. A deputación aporta 3.000 euros o abeiro do Plan Único. Para axudar a esta feira tan interesante dun oficio tan antigo como é o tallado da pedra e estos canteiros, que, bueno, algúns son daqui, dalgúnha escola que hai, outros veñen de outros puntos, incluso hai tamén hasta de Xermade, bueno, de varios sitios de todo o entorno, que son verdadeiros maestros. A feira de Parga cumpre as súas bodas de prata con novidades. Este ano, ao longo da tarde, vais a celebrar como novidade unha carreira de burros, que é a primeira que se celebra en toda a comarca. O que xa é un clásico son os callos á hora do xantar. Están moi ricos todos, moi ricos callos. Elaborados con esmero por 4 bares da localidade. Empezamos ás 9 da mañá, bueno, botamos todo xunto a cocer, bueno, deixaros cocer o tempo que necesiten, 3 horas ou 4, facedes un bon refrito e non teñen outra ciencia. A carne boa, os garbanzos, que levan poucos, por certo, por alá se fan con máis garbanzo. Non sei, debe ser que cada zona fan unha forma moi especial, pero bueno, prestan ben, de todas formas, tamén. Rico, rico, rico. Artesanía é o terceiro piar da feira, na que se instalaron unha trintena de postos.